O Salnés roldou o 100% de ocupación turística durante o mes de agosto. A comarca recibiu 815.000 visitantes, dos que máis de 430.000 quedaron tamén a dormir nalgún dos concellos. Un novo récord. Vemos que estas persoas, a donde chegan e ao mesmo tempo tamén son prescriptores, resulta que se fixan pois no Salnés. Eso pois xenera un movimento económico moi importante que para nós, para a comarca e para todo o sector, pois é algo a destacar e a valorar. Estes 430.000 turistas realizaron máis dun 1.720.000 pernoctacións, cunha media de 4 noites na comarca, o que supón un 20% máis que hai un ano. Por concello, Sanxenxo e o Grove seguen a ser os motores, pero destaca o crecemento de outros municipios, especialmente o da Illa de Arousa. Chama moitísimo a atención o crecemento do turismo na Illa de Arousa, un 88,4% de crecemento con respecto a agosto do ano pasado. É dicir, casi duplicou o número de turistas do ano pasado no mismo mes, e o ano pasado xa fora un ano récord para eles. Pero hai outros concellos como Meaño cun crecemento dun 53%, Cambados un 36%, Vilagarcía un 35% de crecemento con respecto a agosto do ano pasado. Que é a sostenibilidade da comarca. Esa sostenibilidade pois se consigue un pouco pois o que decimos, espallando o turismo en todos os concellos. Con estes datos sobre a mesa, a Mancomunidade cree que o Salnés xa acadou o seu teito durante o verán. Por iso, os esforzos centranse agora na desestacionalización do turismo, apostando por propostas como o golf, o cicloturismo ou o Camiño de Santiago. Todos os nosos esforzos están enfocados en desestacionalizar, porque entendemos que no verán o Salnés xa acadou os límites recomendables de turismo. Non é novo, xa fai 2 anos que se falou deso. Sanxenxo e Grove están no 100%, os outros concellos no mes de agosto agora mismo. Poderíamos decir que o Salnés, co volumen de turismo que tuvo en agosto, acadou a capacidade que tiña agora mismo en número de camas. Ver novos horizontes, turismo, Fitur pois está aí, ten que seguir sendo pois un motor de promoción para esta mancomunidade, para o Salnés, e temos que seguir traballando precisamente na desestacionalización, que non é fácil, pero os pequenos pasos, o traballo que se está a facer dende a mancomunidade. A mancomunidade destacou tamén a consolidación do turismo nacional, que rolda o 93%, e de Portugal como principal emisor de turistas estranxeiros. O igual que en xullo, destaca a chegada de visitantes dende o Reino Unido.